Os fiadeiros foron os espazos de socialización da mocidade rural por excelencia, o lugar do baile e do canto, e grazas aos cales se conservaron a música tradicional, as cantigas galegas e moitos saberes, contos, lendas e outras expresións da nosa literatura oral que acadaron na rica lingua galega o seu medio de creación e transmisión. Hoxe, grazas a grupos como os Trasnos de Doade, estes tradicionais ámbitos de socialización e transmisión da cultura renacen, actualízanse e adáptanse aos novos tempos para seguir cumprindo entre a mocidade esas funcións tan necesarias para calquera comunidade humana e lingüística. O presente documental pretende recoller e dar a coñecer o legado musical da parroquia de Doade e o enxente traballo de recuperación e transmisión da herdanza musical que levan realizando nas 3 últimas décadas o grupo Os Trasnos de Doade. Son case 30 anos de transmisión interxeracional dun legado musical que recolle toda a tradición de gaiteiros, pandereteiras e bailadores que fixeron dos fiadeiros de Doade un referente na comarca. En algún sitio, aquí nunha casa que había aquí detrás, facían, chamabanlle o fiadeiro, facían tamén as noites, xuntábanse as mulleres a fiar e despois cantaban e bailaban ás veces. Recordo como se fiaba e sí que recordo as fías, pero era moi nena. Eran varias casas, ou a mellor era nesta casa de aquí, nesta tamén podía haber, e nunha caí adiante tamén podía haber fías, como mellor eran as das familias, digamos, pero non esas fías tradicionales ou esas fías que se comenta que había lá por a parte de Zobra. Que yo muera, viva Zobra, que yo muera, quiero que corra la zona de que Zobra es buena tierra, tienes del campo, tienes airosa, tienes coloradita como una rosa. Pois mira, a foliada era unha gaita de fol, podes dicir así, unha gaita de fol e unha pandeira de tocando. E non había outra música. Había a foliada todos os sábados e domingos, bueno, cando de casaba. Se era o tempo moi frío, na cuadra, nas cortes, claro. Eso non, na eira. E ibas ali a xente, mira, é o que había. Facían un tempo, sí. Nos anos no 50, no 40 e pico, por aí. Facíanse foliadas así antes do carnaval. Porque o martes de carnaval xa se acababa, xa non, o na cruz de ceniza, xa non había máis foliadas, pero despois do inverno había aí, nas eiras, se estaba o tempo nas eiras fora, eso non o curte. No inverno solo. Cando viña aí, que empezaba as follas do millo, despois era cando se juntaban todos a arfollar uns para un e outros para outros, e despois era cando se facían as foliadas. Cando cheaba había aquela noite de xeada, pero como era na cuadra, era nas cortes onde non había ganado. Entón, ali dentro da corte, con a luz de carbura, que non era nin de gas, non había luz desta tampouco. Nunha corte había veciños que daban unha corte porque tiñan o mellor pouco carbancas, e que tiñan unha corte grande e metíase xente ali, había foliada, bailabas ali, tocaba o gaiteiro, máis unha pandeireta, máis unha caixa ou un tamborilo, como queres chamar. E xuntábase moita xente. É que ben se bailaba. Había aquela, como lle chamaban alá, en Vila Tuixa, eran alá por Bustelos, ten oído disso, pero por alá. Mira, había unhas ringueiras como daqui hai ao forno, bailando suelto, aquele era encantador.
bailaba, claro que bailaba. E tiña moi bo oído para a música, porque para bailar ben tamén hai que ter bo oído para a música, porque senón non bailar ben. Porque se non estás atento á música, non vas acompañado coa música. E o gaiteiro, para bailar ben co gaiteiro, hai que ter bo oído para a música e estar atento ao que toca. Entón, bailase sin traballo ningún. Cantábase moito, a miña nai estaba diario cantando. Cantábase moitísimo. Que pasa? Que cando hai, sobre todo, moitos anos para atrás, cantaban moito cancións de iglesia, sobre todo, porque se cantaba tamén moito na iglesia, moito. E nós, cando era por Navidades, na miña parroquia, había moitísima mocedade, xuntábámonos para aprender cancións, pero eran, sobre todo, cancións de iglesia máis ben. Máis ben bailábamos o agarrado. O solto, miña nai bailaba moi ben, pero eu era bastante... nunca me puxen a aprender. Ela sí que me dicíame, cando queres enséñote, porque ela bailaba moi ben o suelto, moi ben. Pero eu non, a filla non heredou ese don de bailarina. Gústame bailar, pero non o suelto. Bueno, case todos os finos de semana, aí en Doade, que era o centro da parroquia, entonces xuntábamos todos aí e despois viñan os que eran mozos máis vellos, que eran os que sabían tocar a gaita de fol, a pandeireta, e unha xa de veces viña o bombo tamén. E xuntábamos todos aos fines de semana aí, bueno, eu ainda era un rapaz pequeno, que esos eran xa mozos que xa non están aquí, pero dos que sabían tocar iso todo, e despois xa se foi desfacendo, foi ainda menos, porque claro, os outros non sabíamos. E despois empezamos a marchar por aí polo mundo adiante, para un lado e para outro. E a cousa foi se desfacendo de todo. Os mozos que había, que antes había moitos mozos, aquí agora non hai nadie, pero antes aquí casas había de 7 ou 8 personas, así, pero agora non. Agora hai un en cada casa. Eu non o recordo, podería haber, como si recordo que había, creo que moi bons bailarines, había bons bailarines, querería decir que tamén había músicos, digamos, pero despois así que tocaran a gaita, pois non recordo. Hasta ahora a actualidade dos trarnos, pero senón non recordo. Pero sí de que había xente que bailaba moi ben, sí, que bailaban o suelto, incluso creo que facían como campeonatos de bailes de suelto de parexas, eso o que me contaban, que eu eso non o recordo. Sei no porque me contaba a miña nai que ganaron con un deco de seda con tal do Poteiro, un Jesús do Poteiro ou algo así, que eu non o conocían tampouco. Ao principio eran 7 ou 8 músicos aí no campo, non había carretera, non había pista, nin había nada, un camiño malo, pero aquí un do cruceiro ainda había así un espaciño, e aí onde había a festa, e pasábase de maravilla. A verdade, a vida aquela era moi pobre, pero era moi bonita, porque víamonos todos, os veciños, e claro, había moita xente que agora xa non hai. A bailar, sí. A bailar, bailábamos, claro. Cando había que tocar a bailábamos, e despois xa íbamos aí cara a Vila Tuxe, que había unha sala de baile, unha cosa e outra. Xa íbamos cara aí. Hombre, era o que se iba. A embocear. A bailar, a pasar o tempo, claro. Era a forma de mocear. Como agora outra cousa, agora colleron un coche a marchar para un monte, lá para a praia ou para lá adiante. Non era moi ben, non. Os que viñan fora da parroquia tiñan que pedir permiso primeiro. Porque senón se cada facíanos co andar. Pero viñan o mesmo. Despois, iso decían moito antes de min, cando eu empecé a ser un rapaciño xa, iso xa tiña esa fama anteriormente, pero despois non. Despois viña quen quería, iba quen quería para todos os lados, non pasaba nada. E aquilo era vida, para min. Pero para outros, para estas novas, se lle di isto, digo, cala, que iso é máis ordinario que outro tanto.
Os trasnos de Doade son legatarios do rico patrimonio musical da comarca do Deza e herdeiros da música tradicional galega que durante décadas se alimentou e transmitiu nas foliadas de Doade. Son na actualidade un referente da recollida, divulgación, conservación e promoción da música tradicional galega, con especial interese na valorización do canto tradicional feminino, das coplas e cantigas en galego e tamén do fomento da igualdade efectiva das mulleres, auténticas transmisoras e valedoras da cultura popular. Non é casual que máis do 75% dos compoñentes deste grupo sexan mulleres. Dende a súa constitución como grupo de gaitas, os Trasnos de Doade leva actuado en moitos acontecementos da vida social da comarca de Zá, e tamén no exterior, traspasando fronteiras no norte de Portugal, en terras zamoranas e incluso en festivais interculturais nas Illas Canarias. Participan nas festividades tradicionais do ciclo do ano, como son as festas de San Xoán, o Nadal, os festivais de Reis ou os Magostos, e noutras celebracións como a festa patronal de San Pedro, a malla tradicional de Doade, o proceso do liño, a matanza do porco e infinidade de romerías populares e outras celebracións de carácter etnográfico e social, e mesmo en actos relixiosos como misas solemnes. Bueno, pois vamos a decir que naceu por casualidade, ainda que eu non creo moito neso, pero en realidade foi unha sinerxia, naceu no ano 95, 1995, pero foi unha sinerxia da creación da apertura do centro social, que estaba da parroquia, que estaba encargado deso, daquelas, e máis do Museo Casa do Patrón. Creáronse as tres cousas simultaneamente no mesmo ano. Entón, bueno, eu lembro que un día, pois, estando na reunión da directiva do centro social, pois un dos membros, Angelito, Ángel, concretamente, por dixo, acabamos a reunión e tal, e dixo, eu quero soplar. E entón, eu dixen, así de bromas, quero soplar, imos tomar uns cubatas ou o que sexa. E dixo, non, eu quero soplar a gaita. Non quero soplar a gaita. Sí, hai que chamar un profesor e que nos enseñe aquí a tocar e temos que facer un grupo de gaitas e que soplamos a gaita. Por veña, chamamos a Plácido, que foi o primeiro mestre noso, que é o gaiteiro máis coñecido da comarca do Deza, con diferencia, ainda fixeron unha homenaxe en Soutelo de Montes fai pouco, e nada, foi o primeiro mestre, puxémonos a soplar, fomos así de chulos, vamos. Naceu porque un día, pois, antes había reunións no teleclub, no club social aquí da parroquia, e entonces xuntábase a veces, había máis xente tamén nas aldeas que hai agora, e hai que pensar que solamente en 27 ou 28 anos o que pasou que falta unha burrada de xente, e xente nova tamén. Entón, xuntándose ali, bueno, pois un día, pois, porque non empezamos a facer un grupo, e cando se empezou, xuntáronse, eu que sei, uns 20 e pico. Foi unha rapaza de aquí, de Vilanova, que lle chaman Lidia, bueno, pois saleu democráticamente, como facíamos toda, como procuramos facer todo sempre no grupo, no museo, na parroquia, e, bueno, pois foi a concurso, cada un dixo o nombre que se lle ocorría, e, bueno, pois ganou con máis votos tiña, votamos en secreto, entre os nombres que se barallaban, e Lidia puxo os Trasnos, e os Trasnos gustouno, porque é un nombre moi axeitado, non? Pa xente que había e que hai, porque hai verdadeiros Trasnos no grupo, non? Fun o primeiro que enseñei a tocar os Trasnos de Doade. Tocaban gaita, tambor, bombo e pandeireta, eso ao principio. E ao principio debíamos ser aí uns 15 ou así, máis ou menos.
Eu empecé, meu pai xa era gaiteiro, entonces aunque a mí me enseñou a tocar a gaita por circunstancias daquela época que foron difíciles, pero eu levaba a pasión e levo de tocar, de gustarme moito a gaita. Entonces fun aprendendo case autodidácticamente, porque hai eso que digo, 45 anos aquí en Lalín non había onde comprar unha flauta de plástico, quero dicir que había unha dificultad, non había partitura, non había nada, non había ningún programa de música, non había, estaba desaparecida a gaita prácticamente. Aquí quedaban orquestras de Moneixas, pero estaban no final da súa etapa, da súa vida. Eu aquí tuve unha suerte de ocupar unha etapa donde non quedaba nada. Entonces, pois, enseñei a moita xente, unhas veces con máis éxito, outras veces con menos. Houve parroquias, lugares que non se dou feito grupo, pero, bueno, quedou xente que aprendeu a tocar. En Doade, pois, a base de insistencia, de constancia, de fe, conseguiuse fazer un grupo e si. Fomos collendo xente da parroquia, logo fomos ampliando as parroquias limítrofes e, bueno, veu xente, hai xente ainda hoxe de Lalín e de Silleda, de varios puntos, incluso temos algún membro hoxendía da Estrada, e algún dos membros do grupo non lle gustaba moito, quería restringir o que é a composición do mesmo pois a parroquia da Doade, e outros entendíamos que a cultura, a música pois é unha forma de cultura como outro calquera, pois debe ser unha cousa aberta a todo o mundo e non restringir, e, bueno, foi boa idea, ao final admitimos xente de fora e foi unha excelente idea, menos mal que a admitimos, porque daqueles que fundamos o grupo só queda a miña filla Amparo hoxe. E, bueno, quitando a miña filla, as dúas netas e a Luís, o meu xenro, pois os outros son todos de fora da parroquia. Empezamos a ensaiar no teleclub, aos fines de semana, e durante un tempo, que ao cabo de pouco tempo xa foron tocaras aquí, eu non sei se sería no inverno, e pola festa da parroquia xa fóramos tocar aí a parroquia. Antes tampouco se miraba, nin se afinaba máis ou se afinaba menos, ou se tocaba mellor ou máis mal tampouco, como fixeras algo de ruído, pois. E chegamos a facer traxe, un traxe moi bonito, que temos aí unhas camisas, e Amparo bordaralle uns chalecos por detrás. Bueno, pois eu o que fago un pouco é de coordinación e máis encargarme pois das actuacións, de concretalas, de apalabralas e de ir a elas. Eu son a que estou dende o principio, desde que empezamos co grupo, son a única que perdura no tempo. Estuveron meus pais cando empezamos con el, creo que en 1996, empezamos os tres, meus pais e máis eu. Despois, bueno, eles por circunstancias foron deixando e eu fun atraendo a meu home e máis as rapazas, agora tocan pois bastante mellor que a min. Case todas as actuacións que facemos pois, aquí en Galicia, aínda que temos feito algunha fora, son por os povos, casi todas en romerías, en festas tradicionais e patronais. Nós fundamentalmente o que facemos é tocar, aínda que tamén temos pois, pandereteiras. Temos un grupiño dentro do grupo dos Trasnos, pois que tamén cantamos cancións e recuperamos algunhas, sobre todo relacionadas ca fía e ca malla, e temos así cancións recollidas tanto de cantar solo de pandeireta como de cantar pois con gaita e acordeón. Levou pois, con Amparo pois, un pouco o que é o peso do grupo, non? Nos ensaios, pois, un pouquiño o que ensinamos, sobre todo aos nenos, aunque aquí todos aprendemos de todos, non somos ningún dos que estamos ahora mesmo é músico, digamos, van un pouco así de oídas, pois, cando un aprende unha canción,
aprende para todos e todos aprendemos esa canción, non? A miña función un pouco é eso, dirigir un pouquiño o que é o grupo, distribuílo e tamén un pouquiño pois enseñarlle aos nenos e a xente non tan nenos, pois cancións novas que van surgindo, pois aprendelas eu primeiro e despois ensinar a eles. Tocamos en moitos sitios, tocamos en moitas festas e seguimos tocando, é un dos grupos de por aquí que máis actuacións fai. Este ano mesmo fixeron un montón delas, este fin de semana, por exemplo, o sábado e o domingo tocaron, o domingo que ven tamén tocan, e bueno, empezamos polas parroquias, empezamos polas festas de Lalín, polas festas máis próximas, pero logo pois fomos e foron tocar a Portugal, a Andalucía, a Canarias, e bueno, pois o grupo, a televisión galega moitas veces. Eu son María. E eu son Sara. Desde que prácticamente nacimos, formamos parte dos Trasnos. A mí o que máis me gusta quizás sexa a oportunidade de compartir a música tradicional con xente que tamén lle gusta, entonces compartir ese hobby, ese entretenimiento con xente a que tamén lle gusta e tamén o disfruta. Si, algo tamén o que dixo María, de conocer novos estilos da música tradicional galega, cando vas tocar a unha romería, tocades todos xuntos, a oportunidade de conocer xente nova que tamén toca a mesma música que a ti. Pois eu estaba nun grupo donde enseñaba unha irmá de Ampar, unha cuñada de Ampar. Entonces, propuxéronme que viñera para aquí. E eu viña aos ensaios, non iba a tocar. Pero un día dixeronme, collo o bombo a ver como faz. E collín o bombo e xa marchei con eles a tocar o bombo a parada e desde ese día. Sigo. Tocaba a mamá, a pandeireta, e a min, bueno, despois na casa non había pandeireta. Pero ela collía un texto dun pote e facía música. E eu sempre decía, gustaríame saber se eu un día sabería tocar daría aprendido a tocar a pandereta. Pois entrei nos Trasnos fará uns 7 ou 8 anos. Eu xa aprendín a tocar a gaita noutro grupo, a pandereta por vídeos, por xente que había tocar, eu dáballe como podía. Pero eu quería saber como era iso de ir ás festas. Eu iba ás festas, había os gaiteiros, e quería saber como se sentía, pois, indo ás festas e facendo a festa de cada día. O meu abuelo contame a veces que cando ele iba así a algunhas foliadas, pois tocaba o redoblante, que era este tambor que se tocaba aquí colgado nos brazos. E, bueno, teño dado o pandeiro, que teño tamén, ten o redoblado, ten tocado a muñeira, pero, bueno, fora de aí non teño na familia nada de. Iban ás foliadas que iban de noite, iban cando había as cornetadas, que lle chamaban cando se casaba un viudo ou unha viuda ou con un separado ou tal. Entón, cando iban así ás foliadas que había daquelas, pois, como ahora, que lle pides o instrumento a calquera e lle tocas, pois ele tamén que facía iso. Había, chamaban dos turreiros que facían nas cortes, as cortes que estraban as de toxos, e pois, chamabanlle os sobalos toxos. As noites de foliado ou nas cías, que se solían facer tamén aquí na zona da montaña, pois no inverno, meses de outubro ou de novembro, pois o primeiro era o traballo, pero despois era a festa, como eran o resto de traballos, que agora se perdeuse, pero antes era alrededor dun traballo, había unha festa. Que te sintes como noutro mundo e faite olvidar das cousas malas e negativas. Sí, pois como dixo el, é como que te fai sentir ben, como che gusta e o disfrutas, pois centraste solo nesto e olvidaste do resto das cousas. Algo importante, o sea, ao empezar dende pequenos, ao final, como é que che gusta, acaba formando parte da túa vida. Pois así ves que é unha cultura que vende fai moitos anos, e ves que como a ti che gusta, vale así transmitindo aos teus futuros familiares, e pois vai seguir adiante. A mí o que máis me gusta para ir a tocar é o pasarrúas. A min o pasarrúas ou a sesión vermú. A mí o que me gusta é cando estamos todos xuntos tocando, sentímonos como moi conectados, como
máis que un grupo? Para min é que é todo, en plan, eu cando me sinto mal ou teño un mal día, tocar a gaita ou a pandereta aliviame un montón e anímame moito. Ten a figura dun arco, o pueblo de Corcubión. Ten a figura dun arco, porque de patrón tenemos su evangelista San Marcos. Pois o ben que pasamos, que eu veño aquí, eu temos algunha actuación ou así e olvídome de todo. Somos como unha familia, pasámoslo ben e olvídome de todo o malo que poida haber. Para min é unha forma de que a xente coñeza a nosa cultura e así, coas cancións, que falase do liño, falase das tradicións. Miña irmá xa tocaba a pandereta. Non aprendín ela. María, a filla de Amparo, aprendeu a tocar nela aquí arriba. Quero seguir tocando e seguir no grupo. Nun principio comecei, como a todos os rapaces, buscando unha afición que che guste, non? Uns, dedicanse ao fútbol, outros a tocar e así. E, cando empezas a meterte neste mundo, a verdade que é unha cousa que me gusta moito, a música tradicional. A ver, agora mesmo estánse tirando moito pola música galega, gracias a grupos como a Leilía, como Cantigas e Garimos, que realmente fomos que recuperaron esa tradición. E si se ve bastante xente nova, sobre todo aquí na nosa zona, que empezan, a recuperar esta tradición. Pero é un futuro incerto, igual que o da lingua, igual que moitos temas galegos que non se sabe. Bueno, pasounos de todo, moitas cousas, pero non sei, así unha que a min, por lo menos, chamoume así bastante atención é que fomos tocar aí a un pobo cerca en Rodeiro e fomos sin o mazo. E non nos daba tempo de vir por ela a casa porque non había maneira de vir por ela a casa. Entón, con unha navalla cortamos un trozo de un pau dun árbore e puxémoslle un pañal, porque tiñamos no grupo xente que tiña nenos pequenos, puxémoslle un pañal, un cueiro de bebé, e puxémoslle un pano da cabeza dunha de nós, envolto para que non se vira o que era, e un lazo do pelo, e tocamos durante toda a mañán con ese macico. E teño un vídeo grabado de cando o fomos desfacendo por a curiosidade e por o apuro que pasamos. Foi en Fuerteventura onde de verdad que se nos puxeron os pelos de punta e nos emocionamos moito porque fóramos tocar a un festival alá en Fuerteventura, fóramos con outros grupos e había xente de todo o mundo, había un festival folclórico con músicas de varios países, non? Entón, nos íbamos tocar para un grupo de Ribeira que iba a bailar e no último baile, tiñan que cambiarse de roupa. Entón, mentre se cambiaban de roupa, nós tocamos 2 ou 3 pezas no escenario, un escenario moi grande, unha plaza grandísima, chea de xente, abarrotada de xente, e nos ocorre outra idea que é tocar a rianxeira. Entón, puñamos a tocar a rianxeira. Que pasa? Que puñamos a tocar a rianxeira e toda a plaza cantando a rianxeira, en Fuerteventura. Claro, nós cando nos vimos aquelo, unha plaza enorme, chea de xente de todo o mundo e xente de todos os lados, pero cantando a rianxeira, empezámonos a poñer tan nerviosos e poñernos os pelos tan de punta e dicir, estar lonxe da terra e que son a rianxeira e que a xente empeza a cantar a rianxeira, a verdade que nos emocionou moitísimo. A música en xeral é alegría, é ledicia, é necesaria, é máis necesaria que nunca no mundo de hoxe, non? E a música tradicional galega é unha parte importantísima da nosa cultura, é unha das cousas que máis identifica a Galicia a nivel mundial, a gaita galega é universal. Bueno, pois eso, xa imos en 3 xeracións, malo será que non haxa máis. Agora mesmo ben, porque temos bastante xente nova, que ten moitas ganas de aprender, moitas ganas de festa, entón, mentres haxa ganas de festa e de salir, pois non hai problema ningún.
mellor. Imos tentar esas gaitas, imos prender o tambor, imos botar esta xeira a facer unha roda e bailar do redor, imos botar esta xeira a facer unha roda e bailar do redor. Temos a alma dun neno labrego, temos a maxia do punto cantar, somos a voz do orgullo galego, coa forza e o xeño do vento bruar. Somos os trasnos de Doade, somos os trasnos que vimos tocar, somos os trasnos de Doade, feitizo da gaita e canto do lugar. Imos bater na bandeira, imos tocar o tambor, imos brincar coa gaita, botar unha canta e un baile mellor, imos brincar coa gaita, botar unha canta e un baile mellor, imos templar esas gaitas, imos prender o tambor, imos botar esta xeira a facer unha roda e bailar alrededor, imos botar esta xeira a facer unha roda